O Rexurdimento é un movemento literario e cultural que no último terzo do século XIX procurou revitalizar a lingua galega como vehículo de expresión social e cultural do noso país despois dun longo período de decadencia e marxinación coñecido como séculos escuros. Este breve documental pretende dar a coñecer o importante papel que no Rexurdimento xogou a cidade da Coruña. A Cova Céltica é o nome que recibiu o faladoiro dun grupo de intelectuais galegos de ideoloxía regionalista que se reunían na librería do Uxío Carré Aldao, na Coruña, a fin de debateren sobre os temas relacionados con Galiza. O nome ten a súa orixe nun acto de sarcasmo. No século XIX, Manuel Murguía difundira a idea de que o fondo étnico do pobo galego debía buscarse ante os celtas. Pola contra, o pontevedrés Celso García de Riega defendía que eran os gregos os que desenvolveran o papel atribuído por Murguía aos celtas. Por este motivo, cualificou a este grupo de eruditos como la Cueva Céltica. O órgano de difusión deste grupo foi a revista gallega dirixida polo Galo Salinas. Algúns dos integrantes foron Uxío Carré Aldao, Manuel Murguía, Galo Salinas, Eduardo Pondal, etc. Eduardo Pondal naceu en Ponteceso o 8 de febreiro de 1835 nunha familia de orixe fidalga enriquecida coa emigración a América. Pondal idealiza o pasado céltico de Galiza. Neste casa viviu Eduardo Pondal, unha figura clave da literatura galega. Pasou 2 ou 3 anos na vivenda tras ocupar, por breve tempo, unha pensión situada na cercana praza de Pontevedra e nela morreu. Eduardo Pondal morreu na Coruña no Hotel La Luguesa en 1917 e foi enterrado no cemiterio de San Amaro desta cidade. Cada ano, a Fundación de Ponteceso desplázase ata o lugar onde se erixe o busto de Eduardo Pondal para conmemorar o aniversario da súa morte fai xa 98 anos. Rosalía de Castro naceu en Santiago de Compostela o 24 de febreiro de 1837 e morreu en Padrón o 15 de xullo de 1885. Representa, xunto a Eduardo Pondal e Curros Enríquez, unha das figuras emblemáticas do Rexurdimento galego, chegando mesmo a convertirse na encarnación e símbolo do pobo galego. Posiblemente foi en Madrid e non no Liceo onde Rosalía coñeceu a Murguía, con quen contraxa matrimonio o 10 de outubro de 1858 na igrexa parroquial de San Ildefonso. Coñécese que viviu na Coruña, na Rúa Príncipe, é dicir, a casa que eu teño detrás. Viviu aquí xunta co seu home, non se coñece con exactitude a data, mas sábese que a familia vivía aquí en 1859 e posteriormente mudouse a Madrid. Rosalía de Castro ten en Coruña un teatro, que é un edificio do século XIX de estilo ecléctico. Este teatro está na céntrica Rúa Rego de Auga e foi construído na 1841. Da aldea lexana fumegan as tellas. Manuel Curros Enríquez naceu en Celanova, Ourense, o 15 de setembro de 1851 e morreu na Habana o 7 de marzo de 1908. Foi un dos protagonistas literarios do Rexurdimento. A súa obra caracterízase polo seu gran contido social, o cal fixo que gozase da consideración popular. Tras a súa morte en Cuba, as primeiras manifestacións de pésame na Coruña chegan del Casino Republicano, Reunión de Artesanos, Liga de Amigos e a Academia Galega. A Asociación da Prensa Coruñesa e a Academia Galega propoñen a idea do traslado dos seus restos para darlle sepultura en Galicia. O cadáver chegará a Nova por correo, que zarpará o día 20 na Habana. O 2 de abril, despois de agrias discusións sobre se o enterro debía ser católico ou civil, o poeta pudo descansar no cemiterio coruñés, nunha xornada de multitudinario loito. Ao parecer, máis de 40.000 persoas asistiron ao seu enterro. En 1928 decídese construírlle un monumento nos xardíns de Méndez Núñez. Os promotores deste proxecto eran os emigrantes galegos en Cuba e Argentina, a Real Academia Galega e nacionalistas destas páxinas como a Nosa Terra.
O proxecto foi levado a cabo por Francisco Asorey e inaugurado o 11 de agosto de 1934. Quero ser cantor e ainda non o sabe. Antón Vilar Ponte publica no ano 1916 unha serie de artigos xornalísticos de grande éxito que son recollidos no seu libro Nacionalismo Gallego. En maio de 1916, na Casa 38 da Rúa Real, a Coruña, dos irmáns Antón e Ramón Vilar Ponte, constitúese a Hermandade de Amigos da Fala Galega, que despois o seu exemplo expandiríase por toda a Galicia e outras hermandades comenzarían a xurdir. Tiña como finalidade primordial a exaltación e o fomento da práctica social do idioma, obxectivos ligados estreitamente a un plano global de rexeneración do país. O presidente da Real Academia Galega foi a comisión xestora para a creación da Academia Galega, promovida por Emilio Pardo Bazán e Ramón Pérez Costal. Montouse sobre a base dunha sociedade de folclore gallego, precedida pola escritora. En 1956 a Real Academia Galega recibe a Casa da Escritora como legado da súa derradeira descendencia. A institución establece a súa sede na casa da que foi a súa presidenta de honra. Toma o compromiso de abrir ao público a casa museo, mobles, cadros, obxetos e un importante patrimonio bibliográfico e documental na casa desta muller nacida en 1851, unha das máis importantes escritoras da historia da literatura española.